Ola, Contalibros, eu son Chinto e vou recomendar unha nova colección de cómics en galego dos cales están publicados solamente 2 números, un deles O Pobre Tolo, que van sobre a vida de Castelao, con bastantes detalles da vida, pero sobre todo digamos que a súa opinión política, as súas opinións sobre a independencia de Galicia ou sobre o nacionalismo galego, e tamén un pouco os sentimentos sociais que nel eran prácticamente da súa vida constante. Neste caso estivo desterrado a Badaxoz precisamente por esa vida política. Ali conoceu xente, estuvo relacionado con algúns socialistas que o levaron a conocer tanto a vida dos obreros, dos traballadores do campo, como dos propietarios, vendo a diferencia de vida, etc. Entonces, el puñase do lado naturalmente dos aparceiros e, sobre todo, relacionaba cos galegos, en concreto, co labrego galego, con algunha opinión, por exemplo, de que mentres en Extremadura os empresarios, digamos, tiñan que nos defendían e os obreiros tamén nos seus sindicatos, en Galicia nin eran obreiros nin eran propietarios ou empresarios, por lo tanto non tiñan que nos defender. Bueno, o libro vai collendo certo interese, a pesar de que os dibuixos, son un pouco simples, pero eso favorece bastante o que entendamos os textos son moi inteligentes e creo que paga a pena verlo.